Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Moi bons días, amigos, que tal, como están en este día 17 de maio, Día das Letras Galegas. Dá xenio acompañar no día de hoxe, cando Galicia toda se viste de festa para celebrar a riqueza e o orgullo de poseer un idioma propio, o noso idioma galego. Está comigo Ana Lorenzo. Que tal, Ana? Moi bons días. Bons días. Bueno, temos un tempo medio friocho, maiormente nublado, temperatura máxima de 12 grados e unha mínima de 10. En Santiago de Compostela, a estas horas da mañán, na capital de Galicia, que está festexando o Día das Letras Galegas, está nublado con algunhas, chubasquiños que hai. A esta hora, lá en Galicia, teñen 16 grados de temperatura. Empezamos hoxe, Día das Letras Galegas, con esta muiñeira. Baila con perriño chosco a muñeira da terriña. Debaixo dun castiñeiro o Pedriño vin bailar, saltaba que rabeaba nos ouvidos a pisar. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la. A bailar a muiñeira, a bailar, a muiñeira de Pedro Chosco, a bailar. Os soldanos a gaitiña, baila con Pedriño Chosco, a muñeira da terriña. Desperto Pedriño, non o podo imaginar. Escuta coa muñeira, da gusto velo bailar. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la. A bailar a muñeira, a bailar. A muñeira de Pedro Chosco, a bailar. Os soldados a gaitiña, baila con Pedriño Chosco, a muñeira da terriña.
Amigos, é xa un tópico señalar o que revela sobre Galicia ter escollido o 17 de maio como unha das expresións simbólicas da nosa identidade cultural. Dende 1963 levamos homenaxeado a 14 mulleres e 58 homes. Sin embargo, para moitos galegos o 17 de maio é un día festivo como outros. Algúns medios de comunicación abren as portadas de hoxe no noso idioma, pero solo hoxe. Finalmente, para outros, o Día das Letras Galegas ten, sin embargo, un carácter fortemente reivindicativo, reclamando un apoio social para que o idioma, que según todas as enquisas, vai tendo menor peso en Galicia. Cando en 1963 a Real Academia Galega aceptou a proposta dos académicos Xesús Ferro e Paco Fernández del Riego, a situación da nosa fala era moi diferente á actual. Naquel intre o galego era lingua dominante a nivel familiar e entre veciños, aínda que se manifestaban síntomas de desgaste no medio urbano, donde os que se mudaban do rural á ciudad pasaban a educar os seus fillos en castelán. Era, pois, preciso celebrar un día dedicado ás nosas letras, para que o galego recuperase esos ámbitos formales que tuvo séculos atrás. A situación actual é ben distinta. O galego forma parte do mundo universitario, da sanidade e da enseñanza, pero está desaparecendo no ámbito familiar, por primeira vez dende hai séculos, e con unha tendencia máis que preocupante. Sen entrar en valorar a grande importancia da figura de Begoña Camaño, feminista, xornalista, escritora, ambientadora cultural, etc., falecida con tan só 50 anos, o noso idioma precisa de políticas activas, porque as liñas de apoio ao galego son totalmente irrisorias. Pero a pregunta decisiva nestes días das letras galegas aparece pasado xustamente estes días. Que queda cando se remata? Canto de esa atención acaba convertíndose nunha presenza lectora duradeira, de un diálogo real coa obra. Quen lembra hoxe, por exemplo, a Luísa Villalta ou a Xela Arias? As letras galegas, amigos, semellan padecer a sorte de unha supernova, un brilo extensísimo un día para ir apagándose co tempo. Fálase moito da vida dos homenaxeados, pero léese moito menos do que se debe, porque unha literatura sobrevive cando continúa a ser leída, discutida e interpretada, non só cando se conmemora, porque a súa relevancia nace nos seus textos, non nas súas biografías. Meniñas da cruña de amable desprecio, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixa de Castela os duros acentos. Fala de niñas, fala de galego. Canto é que vos ouzo, a patria esquentendo, palabras as duras, palabras de ferro. Non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala de niñas, fala de galego. Mais cando falades nos patrios acentos, envoltos no voso ansiélico alento, parece que escoito un canto do ceo. Falade de niñas, falade galego, falade de niñas, falade galego, falade
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, durante moitos siglos, incluso xa en tempos de Alfonso X Sabio, apareceu un instrumento que se acompañaban cos troveiros en todas aquelas cantigas de Santa María, e mesmo entre as figuras do Pórtico da Gloria aparece a zanfona. Sí, un instrumento que ten máis de 1000 anos. Máis de 1000 anos. Un instrumento moi antigo, que é de corda frotada. Aí está. Un instrumento que foi perdendo despois, xa coa chegada en 1800, por aí, foi perdendo presenza en romerías, en xuntanzas, en cantares de cegos, porque apareceu o acordeón. E o acordeón acompañábase moito tamén para as cancións, as cantigas, as noticias, as festas, pero sin que perdera presenza, non? A mesma zanfona. Tivo distintas épocas. Cando xurdiu, hai máis de 1000 anos, estaba moi ligada ás celebracións eclesiásticas. Claro. Logo, ademais ten un ancestro, un instrumento que, digamos, foi previo á zanfona tal como a coñecemos hoxe, que se chamaba o organistrum. Ajá. O organistrum era moi grande e debía ser tocado entre dúas persoas. Así é como está no Pórtico da Gloria que ti dixeches. Claro, sí. Está ali esculpido no Pórtico da Gloria con dúas personas tocando o organistrum. Logo acortárono, pode ser executado por un só músico, e a zanfona como a coñecemos actualmente. Pasou a ser moi popular en certos momentos, moi popular, aló polo século XVIII era un instrumento moi popular. Logo foi decaendo novamente, quedou quizáis como acompañando os cegos nos cantares de cego, claro. Prácticamente sen uso, ata que ao principios do século XX 1900 máis ou menos, non? 1900 Feijóo, que foi Feijóo empezou a darlle valor exactamente, e logo na década dos 30 aparece xa Santa Lices. Santa Lices, co seu famoso gaifero de Mormaltán, acompañado pola zanfona. Ese instrumento que tamén se usa aquí no Uruguai, porque Washington Carrasco, cando canta con Cristina, tamén utiliza a zanfona, que é un instrumento de cordas, é como unha caixiña, que leva varias cordas e vaise tocando coas mans todo iso. Ten unha... Sí, cunha roda. Exacto. Frota as cordas, e logo o teclado coa outra man vai dando as distintas notas. Dando distintas notas. Usábase moito, Ana, nas feiras e romerías, sobre todo nas romerías, os cegos, cando cantaban as coplas, as famosas coplas, acompañábanse desa zanfona para dar as noticias en tal sitio que mataron a un home, fixeron estas cosas. Entonces, os máis vellos da nosa colectividade, de pronto poden recordar esos cantares nas festas, todo eso. Eu recordos ali frente a San Félix de Solovio en Santiago de Compostela na plaza, sempre había os xoves, sempre había un ceguiño, co seu acordeón, que era o mismo, pero que antes, como ti decías, usaba a zanfona. É un instrumento de cordas. Hoxe a música folk tomou novamente a zanfona, que está tendo un pulo agora, porque é moi usado cos grupos de música folk. E vouche dicir unha cousa moi curiosa que me pasou a min. A ver. Eu, cando era nena, era moi chorona. Caramba. Moi chorona, si, choraba por calquera cousa. E miña nai dicíame: pareces unha zanfona. Pero eu non sabía o que era. Pareces unha zanfona, decíame miña nai. E agora se lle di unha persona faladora. Sabes, eu pensaba que unha zanfona era unha chorona. Porque dicía, me pareces unha zanfona. Agora, cando coñecín a zanfona, a música da zanfona, entendín por qué me decía pareces, porque a música da zanfona é moi monótona. Sí.
Pero ademais é outra cousa. Ainda hoxe, Ana, en certos lugares, en algunhas aldeas de Galicia, se lle chama zanfona a unha persona que é moi faladora, Non sei se terá algo que ver coa pero supoño que sí, Tu nai se dicía algo, se che dicía algo. Era tamén faladora. Era tamén. Eu era chorona e faladora. Faladora. Bueno, pois ese instrumento que bonito traelo o día de hoxe, non? O día das letras galegas, porque acompañaba as letras tamén. Pero por que traemos hoxe? Porque imos escoitar agora unha grabación que nos enviou a nosa compañeira Francis. E por que estamos falando agora da zanfona? Porque Francis, que está co grupo de viaxe por Galicia, co grupo de viaxe do patronato, atoparon xustamente un grupo tocando a zanfona e falaron con eles e eles explican un pouquiño o que é o tema da zanfona. Estiveron falando con eles, como digo, o grupo de viaxe do patronato, que ti sabes que é moito máis que un grupo de viaxe somente no tema turístico, senón tamén de coñecemento cultural de Galicia. Enviounos esta grabación que imos escoitar agora e que ten que ver coa zanfona. Vamos a escoitar entonces como sona a zanfona hoxe. Sona igual que hai 1000 anos, pero sona así. Os días sempre en Galicia, aquí desde Lugo. Entramos a Galicia onte, mércores 13, polo Cebreiro. As pallozas están en moi boas condicións. Hoxe, xoves 14, pola tarde, estivemos no centro histórico, fronte ao Museo Provincial. Había un concerto de percusión con motivo do mes das letras galegas. E chamounos moitísimo a atención a zanfona. Moitos xente máis grande, pero tamén moitos xóvenes que tocaban a zanfona. Entón, fixémoslle unha entrevista ao profe e a un dos alumnos máis novos, a que escoitaredes a continuación. Para sempre en Galicia temos aquí a escola, Trade Escola, na Praza da Zoidade, que eles fixeron un concerto con motivo do mes das letras galegas, Sons de Maio, para Begoña Camaño, por suposto. E aquí estamos con Germán, que é o profe da escola, que a falar un pouquiño da zanfona, porque eles fixeron un concerto de pandeireta, de percusión, pero a zanfona que é o que máis a nós chámanos a atención. Así pois que aquí temos a Germán, que vai a explicar como é a cousa. Bueno, pues a zanfona es un instrumento medieval que nace en Europa, es un instrumento netamente medieval, pero ten raíces galegas, porque aquí nos anos 20 Faustino Santaliz es una persona muy importante para a cultura galega, empezó a recuperarla e aquí, precisamente en Lugo, estamos aquí na Praza da Sociedade diante do Museo Provincial, Antonio Fernández, que foi o gran mecenas de Lugo, que fixo, moitas cosas, entre elas axudou a crear este museo, pois financiou o taller obradoiro de instrumentos tradicionales, que aínda podemos ver aquí no Centraz en Lugo, onde se empezou a facer outra vez o instrumento, a investigarlo e a crear nuevos modelos, al igual que con las gaitas, algo que fixo Santalices e despois Antón Corral e moitos outros, non? O sea que aquí, además de ter unha escola que é a Trade Escola, que depende da Asociación de Gaiteiros Galegos, pues temos o taller onde podemos aprender a facer os instrumentos e o museo onde podemos encontrar instrumentos históricos. Que ben. Ten moita difusión? Bueno, penso que en Galicia agora habrá miles de personas casi que toquen a zanfona, o sea, ese é o lugar do mundo. En todas as provincias? Sí, en todas, porque hai moitas escolas, en Vigo está Anxo Pinto, hai moita xente que toca moi ben o instrumento, que ha creado escola, e hai moitos nenos, por exemplo, como o Xío que temos aquí, que leva tocando dende os 7 anos o instrumento. Vamos a escoitar a Xío. Moi bien. A ver, a zanfona é como un violín mecánico. Ten unha roda que, se accionas cunha manivela, frotan as cordas. E tamén ten un teclado co que ten unhas espadelas que chocan contra a corda e fan que a vibración transmítase, polo que xera diferentes notas
É un instrumento que ten xa bastante tempo de historia e tamén este instrumento está basado nun instrumento que era xa máis antigo aínda, que é o organistrum. Precisábase de 2 persoas para tocalo. Era casi como unha zanfona, pero máis grande, e tamén pois, un pouco máis antigo. Moi ben, temos moito que agradecervos por esta entrevistiña que fixemos aquí para sempre en Galicia. Moitísimas grazas. Pedímoslle un saludo para os galegos que viven no Uruguai. Un saúdo con moitísimo amor e cariño que sempre estedes no noso corazón. Moitísimas grazas. Grazas a vos. E agora imos escoitar como soa a zanfona, un pouquiño nada máis, pero imos escoitar cal é o sonido da zanfona. Eso é, vamos a escoitalo. Bueno, parece que nos traslada ao medievo, non? Esta música tan bonita, porque ademais sona perfecto, sona maravillosamente ben. Vamos a agradecer entonces a Germán, que se prestou a prestar unhas declaracións, tamén a Francis, que anda co grupo de viaxe. Estaban en Lugo, non? Estaban en Lugo cando fixeron esta entrevista hai un par de días. Hoxe quizás xa non estean en Lugo, pero sí, andan percorrendo xa entrado en Galicia, non? Están en Galicia, empezaron un pouco con bo pé, traéndonos o sonido da zanfona e a voz deste profesor de Germán ali en Lugo, nesa escola de música galega, de música en Xebre. Ana, estamos no día das letras galegas, non? Que me tes preparado? Bueno, mira, estivemos en contacto con Mónica Rebolo, que non poido estar hoxe con nós porque está de viaxe retornando a Galicia justamente no día de hoxe, pero que estará con nós o vindeiro domingo. Ajá. Así que teremos a Mónica o vindeiro domingo aquí no noso programa. Pero para o día de hoxe tendo en conta que estamos no Día das Letras, enviounos un pequeniño audio coa voz da homenaxeada este ano no Día das Letras, Begoña Camaño, un audio no que escoitamos a voz da propia Begoña. Hai que facer constancia de que Mónica foi a compañeira de ¿no? Mónica traballou con ela, sí, na radio, por ¿no? eso o vindeiro domingo xa poderá falarnos dende outro punto de vista, porque é unha persona que a coñeceu persoalmente, claro, unha persona que traballou con ela. Eso terémolo o vindeiro domingo, pero para o día de hoxe enviounos un pequeniño audio dunha entrevista que se lle fixo a Begoña, no que ela relata por que decidiu dedicarse ao xornalismo. Ti sabes que ela comezou estudando maxisterio, sí, pero logo entrou no mundo do xornalismo. Pois así son a voz de Begoña Camaño na Radio Galega. Empecé a traballar bastante noviña en Vigo,
non mal lembro ben, pero debía ter pois 22, 23 anos, así de casualidade. Eu non estudei xornalismo, pois surdiu nunha emisora que había aquel amigo que era Radio Noroeste, unha escola de radio, ali me metín por aquilo e dice, é algo que vou facer, porque senón non... Enamoreime do xornalismo e ali me enganchei e até hoxe logo pasei por Radio Popular e logo xa na Radio Galega. Traballei moito tempo dende a delegación de Vigo, entón descubríamos todo. Cando me viñen a traballar a redacción central a Santiago, sí, fundamentalmente tive a inmensa sorte, además, non, de traballar, de ter unha mestra como Ana Romaní e traballar no equipo do Diario Cultural que foi para min todo un aprendizaxe. Foi unha gozada eso de cada día aprendías unha cousa nova, que supoño que o que nos gusta aos xornalistas e as xornalistas aprender. E para min o xornalismo é iso, non? É dicir, non estou satisfeita, porque se non aprendín eu nada, dificilmente poderían aprender os meus ointes, non? É aquelo... Entón eu, me seduce, cada vez que chego a algo que empezo e non entendo e digo isto... arte contemporánea, non sei que tal que é, e de repente, bueno, mergullaste nese mundo e acabas tal, e colles a clave. Cando estaba na delegación de Vigo, tiña que servir tanto para daros unha noticia de economía referida ao mundo do mar, como para saber que iba a pasar co novo modelo da gama Citroën, coas mariscadoras, con un pleno do Concello. A aprendizaxe inicial te obriga a ser moi humilde, porque te das conta de que non sabes nada de nada. E cando te das conta de se realmente che gusta ou non a profesión. Cheguei, derme un magnetofón nas mans e dixeronme, ala, vai ali que hai asamblea de Ascón. Recordo moito do meu tempo libre, indo aos sindicatos, aos arquivos, buscando que era os conflitos do naval, que eran todas esas cousas. A min apasioname porque a mí me gusta saber. É unha profesión que require que lle roubes moito o teu tempo libre para formarte, para logo poder saber mínimamente do que falas, non? E eu creo que además a min chocoume moitas veces, non? Cando a xente así moi noviña, recén saída da facultade, chega a redacción a Santiago e se encanta estar na redacción diante dun ordenador e facer noticias diante dun ordenador e parece que facer rúa é como un castigo, non? A min o que me apasiona é estar na rúa, estar en contacto coa xente, estar coas noticias en primeiro plano. Cando alguén fai unha folga de fame, tes que llevar ese deterioro físico que se fai e por qué, e non tes que ser moi empática, moi curiosa. A min eso me parece fundamental, non? Entón, eu ainda hoxe que digo, bueno, dicen, co tempo e tal, é moi verdade, co tempo pois te faz máis cómoda, máis velliña, e dices, como chove, non me apetece nada sair da redacción a ver si... Pero ainda así, eu si teño que escoller entre ser xornalista de rúa e non sair nunca a rúa, me quedo coa rúa, dende logo, me gusta moito. E se a profesión te gusta, non perdes a ilusión, non? E non perdes a ilusión nin a curiosidade, que poderían ser problemas co paso do tempo, pero se ti realmente te gusta o xornalismo, vaiche gustar toda a vida. Fala de Breogán, fala boa de fortes e grandes sin rival. Ti nos eidos da Celtia e co tempo serás un lábaro sagrado que o triunfo guiará. Fala nobre, armoniosa, fala de Breogán. Serás épica tuba e forte sin rival, que chamarás os fillos calo domiño están. Os vos fillos do luso, apartados irmáns, cos robustos acentos, grandes os chamarás. Verbo do gran Camoens, fala de Breogán.
Meniñas da Coruña, da Mabre, Despexo, de falas graciosas e pasos lixeiros, deixa de Castela os duros acentos. Fala de meniñas, fala de galego, fala de meniñas, fala de galego. Cando é que vos sougo a patria esquencendo, falar esas duras palabras de ferro. Non sei o que sufro, non sei o que peno. Fala de meniñas, fala de galego, fala de meniñas, fala de galego. Mais cando falades nos patrios acentos, envoltos no voso anxélico alento, parece que escoito un canto do ceo. Fala de meniñas, fala de galego, fala de meniñas, fala de galego, fala de galego, fala de meniñas, fala de... Bueno, era a estupenda voz de Cristina Fernández. Pero antes habíamos coitado a voz da propia Begoña Caamaño, unha muller que morreu con 50 anos de cáncer de páncreas. Contaba as súas experiencias como xornalista dentro dos seus primeiros anos en Radio Noroeste, hasta despois xa na Radio de Galicia. Bueno, vamos ás novas, Ana. As novas que nos chegan de alá. Pois vamos a empezar tamén por isto que ten que ver con Begoña, o libro de María Cedrón, ¿no? Sí, unha xornalista, María Cedrón, que ven de escribir un libro que será entregado por La Voz de Galicia hoxe, domingo 17, polo Día das Letras Galegas. O libro titúlase Begoña Caamaño, a tecedora da nova mitoloxía. Está dedicado a homenaxeada este ano no Día das Letras. O texto de María Cedrón ten unha forma moi curiosa, no que cada capítulo comeza cunha carta que se lle escribe a Begoña, seguida dunha posible resposta dela, a través da cal o lector pode coñecer máis fondamente a Begoña. No tocante á súa defensa da lingua, dinos María Cedrón. Begoña criouse en castelán, pero cando descubriu o galego, converteuse nunha gran defensora da lingua. Ela falaba galego sempre e quería darlle ese estatus que se perdera. Moi ben. O rescate de murais, que é iso? Unha comisión municipal aprobou esta semana a reforma do edificio na Rúa Olmos, no que se atopan os murais de Urbano Lugrís. Ajá. O conxunto de 12 murais completouse en 1951, no que naquel día foi un restaurante. En 2024 valorouse a posibilidade de extraer os murais e trasladalos a outro sitio, pero descartouse a idea porque os murais non poden separarse das paredes nas que están. En 2025, o conxunto mural foi declarado ben de interese cultural e agora, ao momento de proceder á rehabilitación do edificio, tomaránse as medidas necesarias para protexer as pinturas. Bueno, temos problema no sector pesqueiro, Ana. Temos varios problemas, pero esta nova que nos chega ten que ver co tema da saúde, porque parece que se está consumindo menos peixe en Galicia. Levouse a cabo en Burela un debate arredor do sector da pesca, ademais de expoñer as dificultades polas que atravesa o sector e as trabas burocráticas que deben sortear a maneira do que podería ser unha carreira de obstáculos, falouse tamén da importancia de incluir o peixe na dieta e de como o consumo de peixe ven decaendo. Os catedráticos da Universidade de Santiago de Compostela, María Bastida e Gumersindo Feijóo, recordaron que antes o peixe formaba parte da nosa dieta e da nosa vida, e que agora eso estaba cambiando, e falaron da importancia de que os nosos fillos e netos coman máis peixe para vivir máis. Os datos parecen darlles a razón.
o consumo de alimentos do mar nos fogares españois está nun mínimo histórico, 17 kilos por persoa por ano, moi lonxe dos 30 kilos aconsellados nunha dieta sana. Segundo os especialistas, a causa disto é copiar doutros lugares dietas non saudables, a importación de dietas que veñen de outros sitios e que conteñen moitos alimentos procesados, ultraprocesados. Son malísimos para a saúde, todos os ultraprocesados. Bueno, eso tamén vamos a recomendar aos nosos ouvintes que coman pescado. A ver, justamente esta semana aquí no noso país, en Uruguai, houve todo unha campaña acerca de disminuir o consumo do sal. Claro. Bueno, os alimentos ultraprocesados o que teñen é justamente moito contido de sal. Ajá. Pero bueno, o peixe é outra cousa, pero que tamén debemos incluíla na nosa dieta. A mí encanta o pescado. A mí tamén. Bueno, vamos a topar a Luis Seoane. Ao cumprirse 30 anos da creación da Fundación Luis Seoane, a institución organizou unha exposición na que poden apreciarse casi 40 pinturas de Seoane que nunca antes foran exhibidas. A mostra chámase Seoane Reencontrado, óleos 1945-1977. A alcaldesa de A Coruña dixo durante a inauguración: recuperar e amosar estas obras inéditas é tamén un acto de responsabilidade coa cidadanía. O legado de Seoane debe ser coñecido e compartido por todos porque forma parte do noso patrimonio común. A exposición poderá visitarse ata o mes de maio do ano que ven, 2027. Hai tempo de abondo para todos aqueles que vayan viaxar a Galicia e particularmente a Coruña para ver este conxunto de óleos de Luis Seoane descoñecidos, ou polo menos non exhibidos, non descoñecidos, pero non exhibidos ata o momento. No Día das Letras Galegas, unha muiñeira. Ninguna.
Bueno, despois desta muiñeira tan movida, unha muiñeira ben movida, vamos a facer un recorrido pola colectividade, Ana. Sí, recordamos que aínda segue por 2 semanas máis, hasta fin do mes de maio, a exposición Galicia Bella no Mirador da Intendencia de Montevideo, cunha serie de imaxes na que se pode apreciar a fermosura da terra galega. Exposición Galicia Bella ata o último día do mes de maio no Mirador da Intendencia. Isto de Galicia Bella con B, é dicir, que non que Galicia bonita, quere dicir, claro, sí, Galicia sí. Bella, Galicia. Pero o nome é Galicia Bella. Claro, sí, o nome é Galicia Bella. Que che parece se vamos ao patronato? Gustaríame que me comentaras algo, para min e pos ointes, sobre a charla que dou Arturo Lezcano. Sí, estivo no patronato, deu unha charla, falou do seu libro, por suposto, O País Invisible, un país invisible, que trata do que foi a emigración galega para os países americanos, non? Bueno, moitas historias, un rapaz moi ameno, falou dun xeito moi ameno, estivo en boa comunicación coa xente, tan así que logo que el rematou a súa charla, pois a xente participou cada un ou facendo preguntas ou tamén contando anécdotas propias, comentarios, de maneira que sí, estivo moi amena. Bueno, para esta semana temos unha data importantísima que é o xoves. Claro. Este xoves 21 ás 7 da tarde celebramos no patronato o Día das Letras Galegas. Como xa falamos, dedicado á xornalista Begoña Caamaño, entón, ti sabes que o Día das Letras é un día festivo, un día no que non se traballa. Claro. É curioso que ese día festivo non esté dedicado a unha data, a un feito histórico, como habitualmente sucede cos días festivos, senón a celebrar as letras, o idioma propio. É algo moi curioso, é algo moi importante. Hoxe é un día feriado en Galicia, celebrámoslo no patronato o xoves. Claro, debido a que domingo hoxe, claro, sempre se celebra o mesmo día, pero como caeu en domingo, pois este ano celebrámoslo o xoves ás 7 da tarde. Así que o grupo de Galego 2 do patronato preparou esta actividade e van a presentar o día xoves ás 7 da tarde. É unha data moi importante na que todos temos que participar. O xoves ás 7 da tarde no patronato Día das Letras Galegas. Bueno, e tamén temos unha data importante, que son os 62 anos de vida do patronato, así non? Así é, que celebraremos o día 27 de xuño do mes que ven. Claro. Xuño. Por que decímolo xa? Porque, bueno, se vostedes queren pagar o ticket en 2 cotas, poden facelo, de maneira que o que teñen que facer é reservar o seu lugar no propio patronato para isto que será o lunch aniversario, o lunch do 62 aniversario do patronato. 27 de xuño, lembrade, vai ser o 27 do mes que ven. Será, supoño que tamén pola tardiña baixa, non? Sí. Vai ser pola tardiña baixa. Bueno, neste día das letras galegas vamos a seguir escoitando da nosa música. A foliada de Nadela, por Fuxan os ventos. Zapatos de chocolate, vennos a miña cadela, pra levar as ovelliñas as feiriñas de Nadela, as feiriñas de Nadela. Ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar, as los niños de xugan a gaitiña tocar, a gaitiña tocar, a gaitiña tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Indo eu pra non sei donde, indo eu a non sei quen é, na portade xa me entendes, non me poido acordar ben é, non me poido acordar ben é. Ai la lelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pilar, as dos niños que axudan a gaitiña tocar, a gaitiña tocar, a gaitiña tocar, alo vengo gaiteiro por detrás do pilar.
lle axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar. Alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Arrulaba e se queixando que che levaron o niño, que encho mandou facer rular tanto a beira do camiño, tanto a beira do camiño. Ai lalelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. As tostinos lle axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar. Alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Algún día ben pensaches o teu corazón ter flores, agora vai os começos que chos hai nos arredores, que chos hai nos arredores. Ai lalelo, alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. As tostinos lle axudan a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar, a gaitiña a tocar. Alo vengo gaiteiro por detrás do pinar. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, no Día das Letras Galegas vamos facer un pequeno repase sobre a celebración precisamente deste día que, como decía Ana, é festivo en Galicia e, bueno, tamén para os que somos galegos aquí é un pouquiño que nos toca, non? Un pouquiño de eso. Vamos a facer un repaso e empeza como nace o Día das Letras Galegas. En 1863, Rosalía de Castro dedicou o seu poemario Cantares Gallegos a Fernán Caballero, nome co que era coñecida a tamén poeta Cecilia Bol de Faber. A dedicatoria está asinada en Santiago o 17 de maio de 1863. Convencidos de que Cantares Gallegos era a primeira obra mestra da literatura galega contemporánea, cando se cumprían 100 anos de Cantares, 3 membros da Real Academia Galega propuxeron, en 1963, tomar esa data, 17 de maio, para celebrar a lingua de Galicia. Esos 3 académicos foron Manuel Gómez Román, Xasús Ferro Couselo e Francisco Fernández del Riego. A Academia acolleu a proposta con satisfacción e a partir de aí comenzou a celebrarse o 17 de maio o Día das Letras Galegas. Cada ano a Real Academia Galega elixe quen será homenaxeado ese ano. De acordo ao establecido nos estatutos da Academia, a figura elixida deberá ser autora dunha obra relevante en galego e persoa de calidade cultural e humana que mereza propoñerse como exemplo á sociedade galega de hoxe. Ademais, debe ter polo menos 10 anos de falecido. Desde 1991, o Día das Letras é un día festivo, no que non se traballa en Galicia. E chegamos á homenaxeada neste 2026. Begoña Caamaño, xornalista, escritora, que desenvolveu a súa tarefa en múltiples medios, entre eles a Radio Galega, tanto nos servizos informativos como en varios programas de carácter social e cultural, e colaborou tamén en distintos xornais e revistas. En narrativa publicou só 2 obras, Circe ou O pracer do azul en 2009 e Morgana en Esmelle en 2012, xa que a súa prematura morte en 2014
impediulle continuar co traballo literario. Foi unha muller comprometida coas súas ideas e tuvo un protagonismo destacado como feminista, antimilitarista e sindicalista. No tocante ás súas ideas en favor da igualdade da muller, dixo Begoña: é momento de mudar o xogo, de cambios profundos e estruturais, e tamén conceptuais. É o tempo do feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade. Gran defensora do idioma do pobo en xeral e, en particular, do galego, e falando da decadencia actual do uso do idioma propio, Begoña expresou que calquera idioma morra tería que ser un drama universal, como que desaparecese unha planta ou deixase de existir unha especie de mariposas. Un idioma é moito máis que un idioma, é unha forma de narrar o universo. Celebramos este ano, amigos, a Begoña Camaño, unha muller que, como vimos, ademais do seu valor literario, foi unha persona tan querida que a súa desaparición física no ano 2014 foi realmente un impacto emocional para a sociedade galega de hoxe. Sí, ti sabes que cando morreu Begoña, hubo hasta movimentos populares, hubo xuntanzas en Santiago para celebrar a esta muller, porque realmente era unha muller moi coñecida, pero moi querida, ademais polo seu carácter humano, polo seu compromiso con tantas cousas xustas. Un grupo de amigas moi coñecidas tamén, como Ana Romaní, por exemplo, fixeron un libro que se chama O Libro das Amigas, que está colgado na páxina web do Consello da Cultura Galega. Fixeron ali un libro no que cada unha fala dende o seu punto de vista, fala de Begoña. Unha das amigas, moi amigas dela, a cantante Uxía, fixo un tema musical dedicado a esta escritora. Ese tema chámase Begoñísima, que xa demostra moito a calidade de amistad, non? Claro, sí. Moi íntima, que non? realmente foi moi sentida na sociedade, polo menos de Santiago, nin que falar, pero en Vigo tamén sería, pero exactamente, de Galicia en xeral. Pero, bueno, estábamos a falar deste tema musical que Uxía fixo especialmente para dedicarlo a Begoña, e que se chama Begoñísima, e que imos escoitar a continuación. Nas ondas do mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na tua fronte unha estrela. E nos camiños da vida sementas mil amizades, vestidiña de cor lila, defendendo a igualdade. Queremoste como es, lista sen pelos na lingua, rabuda como a nordés, pois o mundo do revés. Ai, Begoña, compañeira, muller libre feminista, coa alegría por bandeira, nos ollos a rebeldía. Ai, Begoña, compañeira,
Como se nota a ternura nesta canción, ¿no? A Sí. amistad, ese cariño que sentían as compañeiros por ela. E tamén nome as principales características de Begoña, non? Claro, claro que sí. Que querías decirme, Ana? Non, quería decir que só para ir adiantando, porque hoxe xa temos moi pouco tempo, pero enviounos unha nova a Fernando Novo que ten que ver co xornalista Jaime Clara. Ajá. Entón, somente para informar que nestes momentos se está facendo unha xira por España, sí, sí. unha xira que rematará en Santiago de Compostela. Uh-huh. Ali presentará na librería Couceiro o seu libro Na Praza Cervantes, Cambio de Hora, sí, na Praza Cervantes, o seu libro Cambio de Hora, e tamén estará expoñendo no claustro da igrexa de San Roque, estará expoñendo as súas caricaturas. Que ben. Así que, bueno, eso é como remate desta xira que Jaime Clara está facendo, rematará, como dixemos, en Santiago. Tentaremos, cando regrese, de que nos conte. que nos conte aquí na audición, telo aquí un domingo na nosa audición, e que nos conte como lle foi nesta xira, especialmente como lle foi en Galicia, ¿no? Bueno, Jaime está galeguizado desde que empezou no patronato, desde que expuxo no patronato. Que fixo a súa exposición de caricaturas no patronato. Pois agora estas caricaturas estarán en Santiago de Compostela. Ojalá lle valle ben, Sí, un gran sí. amigo, un gran cariñoso amigo. Bueno, é todo por hoxe, non? Sí, é Ana? todo por hoxe. Lembrade que o xoves, este xoves, o vindeiro xoves, ás 19 horas, celebramos no patronato o Día das Letras Galegas, dedicado a esta muller da que falamos tanto no día de hoxe, Begoña Caamaño. Así que o xoves ás 7 da tarde, todos ali no patronato. Carlos Condeza nos controles, este domingo que ven ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia, o programa máis antigo do mundo falado inteiramente en idioma gallego. Hasta domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.